En a Vila do Carballiño, o outono é teatral. Esta fin de semana comezou a 18ª edición da Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón, que se desenvolverá ata o vindeiro 9 de novembro. Un evento que pon en valor o teatro afeccionado e que organiza o grupo Tiruleque, que ademais este ano chega aos 40 anos de vida. La huelga, compañero. A loito obreira do Naval en Ferrol toma o Auditorio Municipal do Carballiño na obra de Marzo a Marzo. Os feitos que se relatan, hai un diálogo entre o presente e o pasado. Remontámonos a marzo do 72. En Bazán conseguiron facer unhas grandes movilizacións polo seu convenio e acabou con moitísimos feridos, 2 mortos por parte das autoridades da época. Son actores e actrices afeccionados, pero que contan historias, como neste caso, da historia recente de Galicia. Isto dialoga coas loitas que hai agora na Bazán tamén, pero xa é outra perspectiva, xa máis desde as compañías auxiliares, de como o traballo foi cambiando. A Mostra de Teatro Amador Terras do Orcellón reivindica desde o Carballiño e desde hai 18 anos o importante papel do teatro non profesional. Nós facemos esta mostra porque creemos que hai que darlle vida ao teatro amador, que levas o teatro a todos os lados, porque normalmente os profesionais non van aos lugares pequenos, en todos os sitios hai algún aficionado ao teatro, hai xente que fai teatros asociados de veciños, entonces iso todo é o xérmolo que despois leva aos actores e a facer grupos de teatro profesionales. Un xérmolo que medra grazas ao labor do Tiruleque, grupo de teatro que este ano fai 40 anos e que este outono leva 9 compañías e 10 espectáculos ao Carballiño.